que tal? Como están? Benvidos a un novo preguntoiro. Seguimos a falar cos nosos representantes políticos. Xa saben que nestes días ocupanos a valoración deses cambios que houve no goberno e tamén da liquidación das contas do 2016. Destas cuestións imos falar hoxe co PP, concretamente co seu concelleiro Alejandro Sánchez Brunete. Alejandro, benvido, moi boas. Hola, que tal? Boa tarde. Pois, como decíamos, levamos días eh, falando deses cambios no goberno ou podemos decir reaxustes de competencias ou vostede agora non lo definirá como considere oportuno antes de que Martiño Noriaga o alcalde anunciara cales eran eses cambios concretos vostede falaba aquí nun debate que, que tivemos de que ia ser máis que nada unha especie de, de meneo de goberno, dicía voste, de que era trasladar eh, unhas cousas a, dun lado para outro, neste caso unhas funcións duns concelleiros a outros. Neste momento, que xa sabemos cales eran eses cambios, ratificas en esa afirmación? Sí, ou incluso o máis alá, eu efectivamente falaba dun meneo de goberno porque menear e cambiar unha cousa dun sitio a outro, neste caso, pois pues, intuíamos que se ia cambiar algunha competencia dun despacho a outro, pero eh, vista, digamos, a a pouca ambición dese de cambio de ese meneo, habería que falar dun meneito de goberno, non dun, dun meneo moi pequeno de goberno. Eu creo que o que aquí fixo o alcalde foi desviar a atención, non? foi un intento de desviar a atención, nas semanas previas a ese suposto cambio ou pequeno susto de goberno eh, se xeraron moitísimas expectativas, e o que se, se facía pois, pues, era, como digo, un intento de desviar a atención a respecto de outras eh, situacións que tocaba avaliar precisamente nesta tempada, é dicir, dous anos de goberno de Compostela Aberta, dous anos con balance eh, francamente francamente malo, eh, o alcalde evidentemente prefería non prolongar ese ese balance, prefería poñer en riba da mesa pois pues, outra cuestión e de que xerán as expectativas a respecto dun cambio de goberno ao mesmo tempo o cambio de goberno tamén coincidía o anuncio coincidiu pois pues, eh, con toda esa eh, política irresponsable que demostrou o alcalde a al respecto pues, eh, eh, da ocupación dunha, dunha propiedade privada polo Movimento antisistema polo ocupa, e polo movemento ocupa supoño o alcalde pois pues, quería eh, pechar canto antes eh, todas esas críticas que lógicamente surdiron, e quixo por riba da mesa pois pues, unha cuestión unha cuestión distinta, pero que ao final resultou ser pues, unha cuestión eh, certamente menor pues, pues, digo, para disimular outras cuestións, como, por exemplo, pues, a, propia, a propia liquidación, de iso falaremos despois. ¿no? Uh -huh. eh, bueno, pues, o cambio é un, é un pequeno axuste, pero a verdade é que non temos eh, ninguna esperanza de que ese pequeno axuste vaya a redundar nunha mellor xestión municipal, ¿no? porque ao final bueno, pues, o alcalde segue sendo o mesmo, que segue sendo un alcalde pues, eh, sen maior disposición para impulsar determinadas políticas, para coordinar determinados departamentos, para priorizar determinadas accións e, sobre todo, os presupostos ideolóxicos do goberno, ainda que os concelleiros cambien de despacho ou cambien mínimamente de competencias, os presupostos ideolóxicos seguen sendo os mismos, o mesmo é o... segue manténdose o no mesmo sentido de desprecio á legalidade, pois a mesma negación da realidade, porque viven nunha especie de ilusionismo, a preferencia polos experimentos frente ás reformas, e, polo tanto, non, non hai moitas esperanzas de que ese rexusto de goberno pois, vai a redundar en beneficio do interese xeral e do interese da cidade falaba vostede de desviar a atención, pensa que o conseguiron? nese sentido? Bueno, eu creo que algo si sí conseguiron, non? Porque, por exemplo, eh, es decir, ese cambio de goberno, pois, pues, agocha pues, unha decisión creo que creo que é cuestionable, cando máis menos é debatible, que o cese a destitución dunha xefa de servicio do Concello de Santiago, non? Uh -huh. E iso foi en medio, digamos, eh, do paquete de axustes, eh, non se falou, creo, que o suficiente dese de, de asunto, por exemplo. Bueno, falaba usted de do cese da xefa do Servizo de Disciplina Urbanística, neste caso, Berta Rosario, son, que significa, polo tanto, para o PP que se que se decidirá isto, que o alcalde decidirá esta a ver, eh, este cesi. en principio nos eh, recoñecemos o dereito que ten o goberno como cabeza da administración eh bueno, pois pues, exercitar o que é o sistema de libre designación, que para que se entenda todo o mundo a libre designación supón, bueno, pues que o goberno, un goberno, sexa un goberno municipal, un goberno autonómico, un goberno central, ten a potestade de nomear, digamos, os xefes, os máximos responsables da escala administrativa de entre persoas da casa que reúnen a cualificación necesaria. Bueno, pois pues, ese sistema que nos non cuestionamos. Por lo tanto, pode haber situacións nas que entre o titular político do departamento e o xefe administrativo, o mellor, pois non hai un feeling ou non hai unha comunicación que se xe adecuada, e, bueno, pois hai que recoñecer que nese caso, pois o titular do departamento ten o dereito, bueno, pois de buscar a outra persoa, non? Por lo tanto, como, como premisa de partida, o sistema de libre designación pode ser aceptable se si é xercitado bueno, pois, eh, con razóns eh, con razóns mínimamente sólidas. Agora ben, eh, este caso é distinto. Eh, por que é distinto este caso? Porque esta é unha funcionaria que de alguna maneira advertiu no seu momento sobre as irregularidades que se estaban a producir no departamento do urbanismo, no departamento do señor Duarte a respecto da tramitación ou non tramitación ou ocultamento ou paralización da tramitación de determinados, non de todos, de determinados expedientes sancionadores. Claro que a esa persoa que é a xefa de servizo que compareceu ante unha suiza que deu a súa versión, se lle cese da sensación de que isto é un axuste de contas, non, por lo tanto, eh eu creo que o goberno e particularmente o Concello de Urbanismo terían que explicar, que explicar realmente se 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 cesa esta persoa por unha pérdida de, digamos, de confianza técnica, ou se perde este, cese esta persoa simplemente como vendeta, porque esta persoa no seu momento advirtiu eh, sobre eh, unha tramitación irregular dos expedientes administrativos por parte do titular político do, do departamento. De feito, a explicación que se deu nos medios é que eh, esta persoa era cesada porque non seguía as indicacións do goberno. Evidentemente, é dicir, eh, un funcionario ten que seguir en determinados asuntos as, as indicacións do goberno, pero, por exemplo, na tramitación duns expedientes sancionadores o único que ten que seguir é eh, a indicación da lei e, polo tanto, estamos ante un asunto moi delicado que convería que convería aclarar. Ademais, hai que decir que esta funcionaria non era que tramitaba os expedientes e, polo tanto, é curioso que se, que se lle impute eh, non respetar o criterio do goberno cando ela non era que estaba a facer ese traballo. Polo tanto, é un caso un tanto particular que eu creo que conviría, que conviría aclarar. Bueno, por lo tanto, ven vostedes unha posible relación con ese caso Duarte. Recordamos Vamos. que o concellero fora investigado, finalmente sí. a xustiza non atopou ningunha irregularidade, pero fora investigado por un presunto trato de favor con locais de ocio nocturno da cidade, por se alguén estaba perdido e porque se nos sí, sí, sí. relación isto. Falaba onde aquí Paco Reyes o voceiro do PSOE dunha cuestión que eu lle quería preguntar a vostede tamén. El falaba de que con estes cambios advirte unha especie de de clasificación entre concelleiros de primeira e concelleiros de segunda, non sei sí, se sí, vostede tamén ten esa visión. Bueno, eu creo que hai unha persoa, digamos, eh que sale beneficiado dos cambios, que é a concelleira Marta Lois, non? Eh Marta Lois pois eh, tiña un problema coa xestión da Nave 5 da Praza de Abastos, porque o modelo eh que implantou Compostela Aberta en cuestión de semanas ou de meses va, vais a revelar como como moi problemático e o que fixo foi desprenderse efectivamente desprenderse de esa patata quente que tiña, de ese problema que tiña coa nave 5, pasarlle o problema pois, pues, a outra concelleira. Nese sentido, si se pode decir que hai algún concelleiro pois, pues, que sai, digamos, privilexiado, non? como sai tamén de algún xeito privilexiado o señor Duarte, porque é curioso casi haxe un cambio de goberno e que o señor Duarte, despois de toda a que montou coa xestión des expedientes, que aínda que efectivamente non revelaron a existencia dun delito, si revelaron a existencia de alguna irregularidade administrativa e, sobre todo, revelaron pois, pues, a, a, a súa mala relación co conxunto do persoal, porque o persoal incluso pois, pues, fixou un pacto importante chegou a pedir a dimisión do señor Duarte. Entón, chama a atención que tendo oportunidade, pois, pues, o mellor de cambiálo e de favorecer a dinámica de traballo no Departamento de Urbanismo, pois, pues, permaneza. E, polo tanto, pois, pues, efectivamente, se pode falar, pois, pues, de que hai algúns concelleiros eh, que resultan máis privilegiados ou que resultan mellor tratados nese, nese cambio de goberno, non? En definitiva, despois de coñecer este, este traspaso de competencias ou estes eh, pequenos cambios, que agardan para estes dous anos que quedan de goberno? Isto vai, estes cambios van a influir en algo na maneira de, de traballar ou de actuar de Compostela non, Aberta ou que, pensan eh, que non ten o, nada que ver? Por polo que lle comentaba antes, non porque ao final os presupostos ideolóxicos ou as premisas ideolóxicas van a seguir sendo exactamente as mesmas. E o alcalde que en definitiva o que ten que controlar os concelleiros o que ten que impulsar o seu traballo o que ten que pedirlle contas vai ser exactamente o mesmo e polo tanto se o alcalde é o mesmo e se, os, se as premisas ideolóxicas do goberno son as mesmas, pois as dinámicas ao final van a ser as mesmas, non? E por lo tanto non hai non hai moita expectativa, máis alá de que máis os cambios foran moi moi escasos, que os cambios que de competencia son prácticamente prácticamente niños. No debate que tiñamos na semana pasada, como dicía antes, vostede tamén apuntaba unha cuestión importante que que nos gobernos locais non é tan fácil tampouco facer eh, cambios grandes. Pero unha vez que un toma a decisión de facer algunhas modificacións, vostedes que creen que, que tivieron que ter cambiado. Bueno, evidentemente era unha oportunidade, de decirte, sobre todo agora no Brau era unha oportunidade pois, para facer os cambios, o digo no Brau, porque bueno, pois, é un momento no que un incluso pois, poder renunciar como concelleiro as súas vacacións e, a, e aproveitar ese tempo para poñerse ao día nas competencias novas que se lle dean. Non? Eu creo que o cambio teria suposto unha oportunidade, pois, eh, por exemplo, pois, para eh, mellorar a coordinación. Pensemos, por exemplo, que todas as políticas de movilidade en momentos pois, están absolutamente divididas entre o señor Duarte e o señor Duro, pois pasa no mesmo no ámbito da promoción económica, en ese sentido creo que se perdeu, que se perdeu unha boa oportunidade de reforzar ou mellorar a coordinación entre departamentos e sobre todo de, ou se perdeu unha oportunidade de desinstalar a determinados de concelleiros que están o mellor un tanto enviciados en determinadas prácticas eh, contractuais. É eh, evidente que no Concello de Santiago de 22 anos hai unha querencia, unha inclinación eh, por dar a determinadas empresas determinados eh, contratos para que fagan prestacións absolutamente innecesarias, hai concelleiros que abusan desas prácticas, esta sería unha oportunidade pois, pues, para cambiar o mellor de departamento e eh, eh, para, eh, para, digamos, eh, desintoxicálos de, esas, prácticas, e xa digo, o Brau pois, pues, non sería un mal momento, bueno, pois, pues, porque descende algo a actividade municipal, sempre cando, claro, os concelleiros que cambiasen de área aproveitasen o Brau para poñerse ao día e renunciasen ás vacacións, pero isto non é así, claro. Pero poñe vostede nome e apelidos a eses concelleiros dos que falaba? Non, bueno, é evidente pois, que hai ámbitos eh, nos que se abusa moitísimo de, deses contratos menores e de determinadas prácticas que son incorrectas, non? pero eu creo que, eh, que en xeral, en casi todos os departamentos, non unos máis, non outros menos, pero evidentemente estaríamos ante unha oportunidade pois, bueno, pois de, de cambiálos e de, de apartálos desas, desas prácticas, esas dinámicas incorrectas. Ben, pois xa nos referíamos ao principio, no comezo da entrevista, a outra das cuestións que nos ocupan nestes días e que o ben respasado, ademais de coñecer eses cambios no goberno, tamén coñecíamos a liquidación das contas de 2016, eses resultados que nos fan ver como se executaron os orzamentos do ano pasado, os orzamentos que son a ferramenta que ten o goberno para xestionar o Concello. Os datos que nos daba a María Rozas, a Concellera de Economía Facenda, eso os repetimos varias veces recordamos que son 7,9 millones de superávit un 22% no capítulo de execución de investimentos por dar alguna nota. Vostedes como, como valoran estes datos? Pois pues mire, eh, a valoración, digamos, se fai implícitamente o propio goberno de Compostela Berta é unha valoración pésima porque o goberno en todo momento intentou eh, apartar digamos, dos focos informativos a, a liquidación do orzamento. Digo esto porque, bueno, a rolda de prensa que deron para explicar a liquidación coincidiu coa rolda de prensa que se deu para explicar os cambios de goberno a sabendas de que a noticia dos cambios de goberno se pues, iba a ocupar máis espacio en máis tempo nos informativos, polo tanto, eles non tiveron nunca eh, o maior interese en eh, informar sobre a liquidación, porque le recoñecen que a liquidación que a liquidación do orzamento é mala. Hai que explicar isto da liquidación. O orzamento, como vostede eh, apuntaba, pois é unha ferramenta moi importante de xestión, o orzamento da política expresada en cifras, o orzamento é a previsión de ingresos e a previsión de gastos. Uh -huh. Entón, bueno, este é un goberno que cando fai o orzamento, pois fai un relato magnífico, nos di que ten un orzamento de gastos, eh, lle ponen asetivos, que é un orzamento ecológico, ecoloxista, verde, humano, solidario, social, participativo, pero ao final, cando pasa o ano e se vai a liquidación, e a liquidación consiste en comprobar se as previsións se cumpliron ou non, pois un descubre que as previsións pois que non, non se cumpliron. Non? Entón, se un examina o informe de, o informe de intervención, pois ve tres ou catro parámetros eh, que son francamente negativos, é o nivel de investimento descendeu moitísimo do ano pasado ao ano actual, porque, porque o ano pasado, eh, no ano 2000, 2015, que foi a última liquidación coñecida, eles aínda colleron seis meses de traballo do Grupo Popular onde se impulsaran moitísimos expedientes de contratación. Cando eles xa non se puderon beneficiar do traballo do anterior equipo de Agustín Hernández, pois o orzamento eh, no capítulo de investimentos descende pois, en seis puntos porcentuais. Despois hai outro dato certamente chamativo que aumenta o gasto corrente. O gasto corrente do Concello de Santiago aumenta en dos millóns de euros. Eh? E, bueno, pois, o que falábamos antes, que é o gasto corrente. O gasto corrente, bueno, pois, ne, entre outras cousas, son eses contratiños que se lle dan os amigos por prestacións que non son absolutamente que non son absolutamente necesarios. E despois hai dous aspectos que tamén destacan sobre maneira que son o incremento bárbaro das multas e despois o feito de ter cartos en caixa e non pagar os proveedores que nos parece certamente, certamente grave. Facían referencia tamén por parte do goberno a aposta que fixeron ou o esforzo que fixeron por disminuir a, a débeda do, do Concello. Non sei se lle parece un punto importante. Bueno, isto non é exactamente... Ou se si é así eh, a como... A ver, é un asunto moi importante, e un asunto que o Partido Popular no, nos seus anos de goberno lle deu moitísima importancia, porque efectivamente, cando eh, o Partido Popular gobernou, eh, herdou unha débeda, unha débeda dos tempos do señor Bugallo, pois pues, que era unha débeda moi importante, non que se achegaba pois, pues, casi ao límite de endebedamento municipal. Que sucede? que este goberno eh, disminúe a débeda, pero por mandato legal, porque non lle queda máis remedio, e ao mesmo tempo que disminúe a débeda, todos os anos se endeuda e pide préstamos novos. Por lo tanto, o mérito, é decir, non é o goberno, non é do goberno, senón que en este caso da, da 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 propia lei, pero bueno, todo todo que sexa pois pues, disminuirá a débeda, pois pues, é é, é bo, claro, por suposto un dos puntos ou dos datos que nos chamaban a atención que dicíamos antes, ese 22% na execución dos investimentos a explicación que nos daban dende o goberno son, por un lado, problemas estruturais que se veñen arrastrando de, de... anos e tamén os fondos europeos, os fondos da EDUSI que non chegaron aínda a recibirse. Non sei se a vostedes lles valen estas explicacións. Non no, no nos valen en absoluto, Eso é unha excusa, de, unha excusa de mal pagador porque, por, por varios motivos. Primeiro, porque os fondos EDUSI eran unha porcentaxe moi, moi pequena do que se tiña que executar en materia de investimentos en segundo lugar porque os fondos EDUSI foron concedidos ou se anunciaron pois, contra finais do ano 2016 e aquí estamos avaliando toda a execución do ano 2016, polo tanto, esa excusa lles podería valer para a liquidación do ano 2017, pero non para a liquidación do ano 2016. Tendo en conta estes datos que, que temos agora de, deses orzamentos do 2016, Que agardan vostedes de destes orzamentos de 2017 que estamos xa na na metade do do ano, quedan uns cantos meses. Bueno, pois pues, visto eh visto o ritmo de traballo do goberno, non agardamos evidentemente que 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 melloren moito as cifras, non? Eh, vai haber capítulos que eh, que se sigan probablemente a disparar, como os capítulos de gasto corrente, pero os, os capítulos de investimento, de gasto productivo non agardamos que vayan a mellorar significativamente. Recordamos que eses orzamentos de, de 2016 foron, vostedes apuntaba antes, a primeira vez que o primeiro ano ah, que gobernou Compostela Aberta, Os orzamentos que que tiveron que executar eran de do PP, foron un ano repartido. Estes do 2016 eran os propios, non os primeiros que que elaboraba Compostela Aberta, eran uns orzamentos que eles pedían que se lle deixara que foran os Absoluta seus, que que non intervira demasiado a a oposición. Agora que temos os resultados, vostede que, que pensa de, de como se xestionaron finalmente ou como se negociaron esas cosas? Bueno, pois pues que paradóxico que se lles deseou que obtiveran toda a liberdade para facer os seus propios orzamentos e cando o ano que precisamente disponen de toda a liberdade para orzamentar como les queran non se xan capaces de executar e de transformar en accións útiles as previsións orzamentarias. Non? Volvo volvo mismo, é dicir, no ano 2015 foi un ano compartido entre un goberno de PP de Agustín Hernández e o goberno de Compostela Berta e ese ano a execución en investimentos foi moito maior. Por que? Porque houbo seis los primeiros meses de ano que foron seis meses de traballo. A partir de aí, bueno, eles decidiron lógicamente voar libres, pero claro, decir eh se non hai, digamos, unha capacidade de traballo, unha programación plena eh, previa e unha planificación no día a día, pois ao final todo o que se orzamenta non vale para nada. Vamos agora con outro asunto porque vostede mencionaba nalguna das respostas o adxudicación de, a empresas de, de certos servizos e precisamente quero falar dunha adxudicación que da que falamos mm, curso tras curso porque ten que ver co curso escolar falamos do servizo de comedores escolares xa saben vostedes que acarreou moitos problemas sempre este, este concurso de adxudicación e hoxe mesmo tras unha xunta de goberno extraordinaria iniciábase o proceso de contratación de cara ao vindeiro curso. Non sei se vos te de pensa que xa vai un pouco apretado o prazo, porque en setembro tería que estar xa funcionando. Eh, por suposto que o prazo vai apretadísimo. Non? Eu non creo que se deixe de prestar o servizo, o servizo se seguirá prestando cando comence o curso, eso eu teño claro, que pasa que se vai prestar, pois que probablemente, como se sucedeu en algunha ocasión, pois, pois en precario, probablemente a un precio distinto do precio que se teña que prestar varios meses despois. En definitiva, eh, volvo ao mesmo, é dicir, un, un, un goberno municipal que ao final non controla os tempos. É dicir, a administración pública ten as súas complexidades a hora de contratar un servizo a unha empresa e é que hai que garantir a libre concurrencia, hai que respetar uns prazos, hai que solventar unha serie de trámites e, polo tanto, quen goberna ten que ter unha planificación. É dicir, oi, se quero ter perfectamente contratado un servizo no mes de setembro, pois o mellor teño que comenzar a que contratación no mes de abril. Se desgaxamos as cousas para obran, brán, pois eh, mal imos, non? Eu agardo que non se volva a producir o, de, o despropósito do ano 2015, pero claro, tamén hai que explicar as cousas. Eh, todo o despropósito que vivimos entre no ano 2015 e 2016 comeza eh, precisamente no brau do ano 2015 cando se inicia toda a contratación dos comedores escolares, pero esa contratación quen a inicia é o Concelleiro de Obras é o Concelleiro de Obras porque o Concelleiro de, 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 Educación se foi de vacacións entón claro, é, si se o Concelleiro que o responsable dunha materia se vai de vacacións, pois a verdade é que pouco bo se pode agardar de toda esa tramitación administrativa. Ben, como dicíamos, houve moitos problemas, vostede acabase de referir a esa cuestión, que expectativas teñen de cara a este novo concurso? Podes aprender dos erros, porque bueno, tamén bueno, non coñecemos en profundidade eses pregos. Claro, é dicir, nos ainda non coñecemos o prego, eh, coñecer o prego pois é fundamental, coñecer o estudio económico, agardamos que este ben feito o estudio económico e que non volva a fracasar a licitación. E se non fracasa a licitación, pois eh, teremos un, un servizo, bueno, que agardamos que se sea que responda, digamos, a expectativas de calidade que, que queren os pais. Que pasa? Que probablemente o día 9 de novembro se inicia o servicio de comedores escolares cunha empresa, probablemente coa empresa que o presta actualmente, e o mellor en dezembro, hai que cambiar de empresa. E ese é o problema de non facer as cousas a tempo. Non tanto que se vaya a caer o servizo, como o feito de que teñamos que cambiar de empresa a prestataria do servizo en medio do curso. Ese é o problema que probablemente podíamos ter. Ben, pois teremos pendentes a ver como evoluciona finalmente este proceso. E Alejandro, moitísimas gracias por a acompañarnos vostedes. aquí, no preguntoiro E a vostedes tamén graciñas por acompañarnos unha vez máis. Seguiremos maña con máis entrevistas aquí, como sempre.